Ola, son a Xos Rial, que son unha das coordinadoras da sección de lecturas compartidas dentro de Aulas Galegas, conxuntamente coa miña compañeira Monse Penas. Dentro de Aulas Galegas na sección de lecturas compartidas, colaboramos, ademais, con outras compañeiras como son Mercedes, Olga ou Patricia, e todas nós, as cinco, temos algo en común: o amor pola lectura, da lectura como desfrute, pero tamén da lectura como reflexión sobre o mundo no que vivimos, o desexo de que a nosa rapazada goce destas lecturas, compartir con eles, con elas un libro ben escrito do que todos e todas poidamos disfrutar e que nos vai levar ao mundo da imaginación, ao mundo dos soños, a compartir versos, parafraseando a García Teijeiro, compartir bicos e non balas nesta andaina lectora nestes tempos de confinamento. Publicamos dous tipos de entradas, unhas entradas elaboradas por nós mesmas e outras entradas que amablemente son colaboracións de escritores e escritoras que nos facilitan en formato vídeo, texto ou mesmo audio as súas composicións, as súas creacións, que ás veces son mesmo creacións inéditas, non coñecidas, e outras veces pois xa pertencen á súa obra publicada anteriormente. Vale?